Estamos co pregoeiro desta edición da Festa do Galo de Curral, da Feira do Galo de Curral, Víctor Fábricas, moi boas. Moi boas, como estás? Encantado. Que tal? Minutos antes de subirte a ese escenario. Isto supoño que é unha sensación como toureiro que se vai enfrentar a 6 toros 6, algo así. Nada, ben, ca tensión de subir, pero logo xa arriba e bueno, intentaremos que a xente pase uns minutos agradables, que esa é a nosa función. Como se prepara un pregón para unha festa onde o prato é o Galo de Curral? Por onde empezamos, Víctor? O galo é a excusa. Sí. O que pasa é que cando un prepara pregóns acaba tendo datos na cabeza increíbles. Estás desexando que che toque a pregunta do millón unha desas. Tío, como carallo podes saber este dato? Hasta sei o nome xa, o nome científico. De onde procede? Cantos millóns de galos hai no mundo? É impresionante. Pero bueno, ben. Bueno, non está mal, un aprende cousas novas. É bonito. Eu recomendei a todo o mundo que se preparen pregóns nos tempos libres. Bueno, con algo de humor, evidentemente. Sí, claro. Non claro. pode faltar en Víctor Fábricas o humor. No humor. Está claro que para facer pregóns sesudos, lidos, literarios, está outra xente. A mí non se me chama para iso. Podría facelo, posiblemente. Pero a mí como que prefiro outra liña, ¿no? Víctor, este é o pregón que número 1000, 2000, 3000... Non sabría decir, pero van unhas cuantas lucias. Non sabría decir. Mira, bueno, pasamos en Arnoia, o Pemento. Un saúdo aos meus amigos de Arnoia, maravilloso. Hai que ir a esa festa. A Ameixa de Carril, fantástica tamén. Son todas de papar, É que en Galicia o de papar levámoslo, é unha cousa xenética xa. Xa un nace, en Galicia naces con fame. É que mellor terra para comer que esta non hai, non hai. O Galo de Curral de Vila de Cruces, por favor, tedes que vir, Aí, calquera excusa é boa, pero o Galo é fantástica. Ese medio como eso, é toda unha historia, non? A ver, para nós isto é moi importante porque estamos pensando realmente a gastronomía, te sabes aquí, que aquí temos moi restaurante, prepárase moi ben o Galo de Curral, moi ben, que entonces, cando hai boa cociña, pois hai que aproveitar un produto tan milenario como é o Galo de Curral. Entonces, un produto destos, que cociñar un galo, algunhas persoas pensan que se cociña moi fácil. Non é tan fácil cociñar un galo, Fan falta de 2 horas a media, 3 horas para cociñar un galo. Lo cual quer decir que realmente é un plato estrela, sin duda. Pero de toda unha vida, esta é de toda unha vida. Porque o plato de Corral antes, que era o galo que estaba antes, quen non gostaba un galo? Polas festas, Cando tiña unha festa parroquial ou tal, e lle gostabas un galo, esa era unha pasada de gostar un galo. Quer dizer que, os vos platos de verdad, para min é unha estrela, é un plato de Corral. Unha, que a carne de ave é moito máis sana que a carne, que outro tipo de carne, que a carne roxa, por exemplo. Entón, claro, iso é importantísimo, que se cada moita xente non o sabe. Pero de gostar carne de ave, a gostar a carne de Corral, porque este é un alimento tradicional de toda a vida, que é un animal que está suelto, que se move, que cría moita masa muscular, e realmente é un plato, para min, un plato estrela. E aquí hai galos, pois, prácticamente por todo o concello. En todas as casas hai galos. Eu vou decir que o que non ten 4, ten 5 ou ten 10, pero todos teñen galo, que decir, toda a casa. E bueno, é unha maravilla porque encontrámonos que prácticamente en todo o concello, ou parte do concello, temos moita extensión, moita dispersidade, e que nos encontramos con isto. Que claro, as casas rurales aproveitan para ter no rural e ter un galo ali. No cual, bueno, pues eu creo que xa dixen todo. Para min é unha auténtica estrela, o plato de Corral.